Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Anxo Quintana, cunha traxectoria política de sobra recoñecida, pero ademais recentemente nomeado medalla polo seu traballo pola igualdade dende o Goberno do Estado. Que significa este nomeamento para vostede? O tomo como un recoñecemento a todas as persoas, a tantas mulleres e tantos homes que naquel momento e aínda hoxe puxeron en marcha un novo marco legal que era imprescindible, un marco legal para loitar contra a violencia de xénero. Era necesario facelo naquel momento, fíxose con toda a ilusión e de alguna maneira o tomamos sempre como un primeiro paso. Creo que o que se está recoñecendo non é a min persoalmente, senón a labor dese momento. Non sei se nese momento eran conscientes do que suporía a redacción desa lei e todos os pasos que pouco a pouco despois daríamos como sociedade. Éramos plenamente conscientes da importancia que tiña o momento, da necesidade e da urxencia de pôr en marcha un marco legal para loitar contra a violencia de xénero. Pero tomamos sempre como un primeiro paso. Éramos xente con certa experiencia e xente realista, non? Sabíamos que non por aprobar unha lei íbase solucionar a violencia de xénero, pero era un primeiro paso necesario que tería que ir acompañado doutros pasos legislativos e, sobre todo, de moito traballo social para rematar con esa mentalidade machista que embringa a sociedade hasta límites a veces increíbles, non? O que non podíamos pensar, e a verdade o que non se nos pasou pola cabeza, polo menos a min, é que despois de tanto tempo, despois de 20 anos, en vez de estar avanzando, en vez de estar camiñando hacia adiante nese horizonte da igualdade, dos dereitos das mulleres, o que teñamos que estar facendo é gastando tempo en defender o xa conquistado. E o temos que facer porque está en perigo, porque improvisadamente ora hai xente capaz de afirmar en público con toda a rotundidade que a violencia de xénero non existe. E o fan ca mesma rotundidade que dicen que a Terra é plana e se quedan tan tranquilos, pero fan moito daño, non? E é necesario ter un combate para avanzar no campo legislativo, pero moi importante tamén avanzar no campo da batalla das ideas, da batalla ideolóxica, da batalla da concienciación da sociedade. Dende a súa perspectiva como persoa que ten moita experiencia en política, especialmente se volvemos a ese momento, non sei se pensaba que isto podería chegar a pasar, que pasarían 20 anos en lugar de avanzar cara adiante, estaríamos debatindo outra vez cuestións que parecía que xa estaban completamente caladas na sociedade. Pero fíxate, a lei contra a violencia de xénero no ámbito estatal aprobouse no ano 2004 e aprobouse sin ningún voto en contra. Non foi unha cousa da esquerda ou dos nacionalistas, non? Foi un marco legal aprobado con un consenso moi amplio no que se establecía a existencia da violencia de xénero, como non se iba a establecer, e se marcaban as pautas necesarias para intentar pelexar contra esa lacra. No ano 2007, 3 anos despois, tivemos a oportunidade aquí en Galicia de facer a lei galega contra a violencia de xénero, que foi unha lei pioneira, unha lei na que se estableceron conceptos e se determinaron camiños que mesmo incluso foron despois recollidos por a legislación europea para redactar o seu propio marco legal. E esa lei galega tamén foi aprobada sin ningún voto en contra. Polo tanto, como podíamos pensar que isto podía suceder? Pero é que hai xente que non só non evoluciona socialmente, hai xente que non só non evoluciona no convencemento da necesidade da igualdade, sino que dá pasos para atrás
e chega a afirmar, pois eso, que non existe a violencia de xénero. Pero cantas mulleres mortas fan falta para que podan cambiar esa apreciación? Claro, é unha apreciación basada nunha ideoloxía que ten como base o sometemento da muller, o convencemento de que a muller é un ser inferior. E desde ese convencemento, pois, claro, non poden aceptar que exista a violencia machista. É que, ademais, en Galicia temos unha casuística que é o mundo rural, no que moitas das mulleres que sufren violencia de xénero, ademais, están dobremente apartadas, porque hai un silencio imposto ou non por como nos educan ou por como evoluciona a nosa vida, e aínda é máis complexo chegar a casos tan aislados cando sistemáticamente se está negando a existencia da violencia de xénero dende, ademais, altavoces moi importantes a nivel social. Precisamente por eso fíxose a Lei Galega contra a Violencia de Xénero, porque efectivamente o noso país, en todos os seus ámbitos de existencia, pois ten características específicas propia dunha sociedade diferente, nin mellor nin peor que outras, pero diferente, que as súas propias características, cun ámbito rural, cun ámbito urbano, cunha tradición histórica que hai que superar e que hai que cambiar, pero sempre hai un denominador común, sea para Galicia, sea para o conxunto do Estado español, sexa para todo o mundo, que isto prodúcese porque vivimos nunha sociedade que padece un machismo estructural. Este é un problema que ven de moi atrás e que conforma, ademais, e explica a conformación da propia sociedade. Temos que loitar precisamente para cambiar esas actitudes. E claro, en Galicia hai condicións especiales e características que moitas veces o que fan é multiplicar o problema. E por eso era necesario facer unha lei específica para Galicia, e así se fíxose con consenso naquel momento. E o que é unha auténtica pena é que hoxe haxa xente, e haxa xente ademais con representación parlamentaria e con responsabilidades de goberno que cuestionen que o problema existe. Porque cando cuestiones que o problema existe é que non o vas a solucionar, claro. Agora que menciona a palabra consenso, cal é a súa análise da política actual? Pois eu creo que a política actual está moi imbricada desta situación que estábamos a falar en concreto para un ámbito, pero que se traslada ao conxunto da política e da forma de facer política. Eu creo que hai un problema básico na política estatal, na política española, non? E que tamén nos afecta aquí en Galicia. E é que no seu día nos chegamos á democracia non a través dun proceso de ruptura ca dictadura, senón dun proceso de reforma. Todos dimos por bo aquelo pensando que, bueno, que era un paso adiante e que pouco a pouco as cousas se irían camiñando e collendo o rumbo necesario. Pero o certo é que hai un importante contingente de persoas no Estado español con representación política en partidos políticos que non acaban de aceptar que a democracia é pluralismo e non acaban de aceptar que as regras de xogo valen para todos. Entonces, hai forzas políticas que se dedican a cuestionar a legitimidade dos gobernos simplemente porque eles non forman parte do goberno. Tú podes estar en contra dun goberno, podes estar en contra do goberno do Estado, non che gusta Pedro Sánchez, parece moi ben, é unha opinión libre e respetable. Agora, o que non podes facer é dicir que o goberno de Pedro Sánchez é ilexítimo sabendo que o elixiu o Parlamento e que, por lo tanto, cumpliu as reglas de xogo democráticas para ser goberno. Eso xa o pedecimos tamén aquí en Galicia.
Eu formei parte dun goberno no que tiñamos que escoitar a oposición do PP, non criticarnos, que eso está ben, é normal, teñen que criticar, para eso estás na oposición, non. O que decían é que non tiñamos legitimidade para estar no goberno porque éramos un goberno de coalición, cando todo o mundo sabe que o 90% dos gobernos europeos son gobernos de coalición e que as democracias parlamentarias precisamente están para dar gobernos normalmente de coalición, o sea, formados por varias forzas políticas. Cando se cuestionan os fundamentos da democracia, evidentemente non se pode camiñar en positivo e o debate faise moito máis difícil, claro. Pois moitísimas gracias, Anxo Quintana, por acompañarnos. Moitas gracias a vos. Enhoraboa, por suposto, por esta medalla que, inda que para moitas persoas é unha mención dun momento clave da historia no que estivo presente e colaborou. Moitas grazas. E moitas grazas a vostedes por estar con nós nun programa máis e vémonos no seguinte. Adeus.